vai ser mellor volver ao método tradicional. O método tradicional de que? Da maxia, un bo conxuro, unha boa queimada e arreando. Bueno, cuidadiño cos conxuros, que a min as cousas de mengas moito non me vai, Dame un pouco de medo, así que ten cuidado. Si pode ser perigoso, non, señor mago? Sobre todo se son conxuros de amor. Nada. Mira, por que non me probas isto? Mesturei un poquinho de zume para darlle bo sabor, pero a poción segue sendo así a mesma. Pero poción para que sirve? Pois, para que fagas mellor a maxia e tamén para darche as grazas por vir ata aquí a acompañarme. Ti proba. Xa. Bueno, vamos probar. Ai, pois estáche... Está bo. Estuve mareando un pouco, Seica. Pois si. Pois iba a facer un xogo de maxia, pero... Fai, non? Fai, non? Así que te vexo ahora tan de quieto. Estás moi guapa, Paula? Ai, que cousas dis. Como sodes de galantes os magos. No, pero... Agora que me fixo así con ese sombreiro... E estás tan suave. E estas orellas. Ai, non sei por que che estou dicindo isto. Porque o que ves? Ti sigue. Non, vexo que non vexo moi ben, Ai. Que... Vexo que estás pa mollar pan, Paula. Ai, pois molla. Ai, non. Ai, Xacobe, agora non. Algo fixen mal. Tengo que botarlle máis rabos de pasas ou máis... Ai, Xacobe, aquí estou. Bo, Xacobe, veña, esperta, que o amor non espera, Veña.